Este recinto alberga varios puntos de interese, o primeiro deles é o cruceiro. O habitual é ter nun lado da cruz a Cristo e no reverso a Virxe, na maioría dos casos unha piedade. Pero aquí represéntase a un franciscano, de novo faise presente a orde franciscana Notrega. A escasos metros verán un monumento cunha serie de símbolos gravados, é unha reproducción dunha antiga porta da ermida coas chamadas marcas poveiras en homenaxe aos mariñeiros de Póboa de Barsín, Portugal. Eran marcas de familias que gravaban coa súa navalla cando viñan a guarda e subían o monte, como testemunho de ter rezado na ermida. Tamén facían un ritual chamado rito de virar a tella, que consistía en darlle a volta unha tella da ermida para que os ventos fosen favorables para chegar a Póboa de Barsín. Se continúan avanzando polo lado dereito da ermida, verán unha rocha cunha pequena cavidade. É a cova da Santa, un lugar no que, segundo conta a tradición, durmiu Santa Trega. Poden ver unhas cruces gravadas na rocha que probablemente foron feitas tanto por peregrinos como por familias de mariñeiros da guarda, que rogaban así a Santa que o mar os devolvese a terra. A ermida Santa Trega construese no século XII polo mosteiro de Oia, situado entre a Guarda e Baiona. Ocupaba únicamente o que hoxe é a zona do altar maior. O resto son ampliacións do século XVI e reformas dos séculos XVII e XX. Se ten a oportunidade de acceder ao interior da ermida, verá dous retablos barrocos do século XVII a ambos lados da nave. O da dereita dedicado a San Francisco e o da esquerda a Asunción. O altar maior está presidido por Santa Trega, avogada da cabeza e do corazón. Acompáñana dúas táboas barrocas doadas polos monxes do cister do mosteiro de Santa María de Oia. A esquerda está a Virxe do Mar, patrona do mosteiro de Oia, e a dereita San Pablo, mestre da Santa. A ermida posúe dúas reliquias, unha estela de oso dun brazo da Santa e un anaco da Cruz de Cristo. Por favor, ao sair, rodeen a ermida e deixen o recinto amurallado pola outra saída para topar o vindeiro punto da audioguía.